A Mesa pola Normalización Lingüística faise eco da sanción imposta pola delegación do Goberno a un veciño de Rianxo que durante un cribado celebrado no centro de saúde da localidade o pasado mes de abril reclamou ao persoal do mesmo ser atendido en galego, sen conseguilo. Dende a Mesa entenden que este feito é unha vulneración clara dos dereitos lingüísticos. Aínda así, o trasfondo da denuncia vai máis alá, xa que o incidente provocado obrigou a ter que intervir a policía local, que se personou no local a requirimento do propio persoal do Sergas e de Protección Civil, que lle comunicaron da presenza dunha persoa que estaba alterando o normal funcionamento, tanto do cribado como do propio servizo de urxencias. Unha vez alí, e segundo informaron os propios axentes, o denunciado mantivo cara aos policías unha actitude altiva e de falta de respeto, razón pola que foi proposto para a sanción por alteración da orde. Dende a policía local insístese en que en ningún momento da intervención policial, a causa da mesma, nin tampouco da proposta de sanción, foi o idioma, senón que se debeu a unha falta de respeto aos axentes da autoridade no exercicio das súas funcións. Dende o Concello, o alcalde Adolfo Muiños respalda tamén a actuación dos axentes, dos que di non actuaron contra o idioma. Aquí, insisto, hai unha segunda parte que ten que ver con outra situación que se dá con posterioridade á reclamación xusta, e así o digo, do veciño de ser atendido en galego, prodúcese outra serie de feitos que son os que, de alguna maneira, están en cuestión. Por lo tanto, eu aí deixo que sexa as autoridades competentes quen abre o expediente, que non é tampouco o Concello, quen realice esa actuación. Lamento profundamente que comence por un tema idiomático, pero que ten unha deriva que vai máis alá. Creo que non é certa as manifestacións que quedan por parte da Mesa, creo que non se axusta ao que é a realidade, donde non é o idioma o que o provoca, sino que é algo máis distinto, non? Haberá que ver agora como acaba esta historia, e se a denuncia ao final segue o seu curso. O rianxeiro enfróntase a unha multa duns 600 euros.